Estamos ca adega Mar de Empero, terceiro premio nesta festa de exaltación do viño da Ulla, co viño Caralludo. Caralludo, estamos sorprendidísimos, estamos exultantes neste momento. Trátase dun viño feito na nosa adega en Rarís, e dos viñedos de Rarís, de Teo. E o nome de Caralludo? É sincero, hai que probarlo, xa entenderás. Moi ben, e como valora esta 43 edición da Festa do Viño da Ulla? Nos levamos xa 4 ou 5 anos vindo, é unha obriga para nós colaborar, estar ademais os demais compañeiros adegueiros, buscando a exaltación do vino de Ulla, que ten moitísimo que decir de aquí adiante. E cal é a vosa produción deste viño? Bueno, non somos unha bodega pequena, rondamos os 150.000 botellas, o 70% marchase fora de Galicia, fora de España. Bueno, foi unha aposta que fixemos xa de un principio, ir cara a exportación, e bueno, estamos moi contentos polo camiño elexido. Pois parabéns polo premio e moitas grazas. Moitísimas grazas a vos por facer a cobertura desta festa. Moitísimas grazas a vos. Estamos ca adega Terras da Sorei, que recibiu o segundo premio nesta 43 edición da Festa do Viño da Ulla con este viño, Chouzal. Que nos pode contar deste viño? Pois é un viño moi afrotado, é un viño que ten bo sabor en boca, é un viño, a verdad, que moi rico. Vostede é aquí viticultor desta zona? Sí, son viticultor do Concello de Vedra. Teño unhas parcelas en Vedra e outra en Teo. E xa ten unha longa experiencia en premios, polo que vemos. Sí, participo xa fai desde que empezaron as catas, desde a primeira cata hasta ahora que é a sétima cata. Destas 7 catas, o viño foi premiado en 6 delas. Polo tanto, é un viño se garda unha liña moi boa de elaboramento deste caldo. E como valora a participación da súa adega nesta 43 edición da Festa do Viño da Ulla? Pois penso que positivamente, moi positivamente. Moi ben, pois moitísimas grazas e parabéns polo premio. Pois moitas gracias. Estamos con Anxo Blanco da adega Casa do Sol, primeiro premio nesta festa do Viño da Ulla. Parabéns polo premio. Moitas gracias. Que nos pode contar do viño premiado? Bueno, é un viño mimado, leva é un 80% de aquí, da zona de Ulla, e leva unha mezcla un 20% do salnés para buscar un equilibrio que, bueno, e temos unha boa enóloga que é artífice de todo isto. Eu simplemente son o que move o viño e fai os aditivos. Eu fago o traballo. E nada, moi ben. A ver, é un bo viño. Eso é viño, moi ben, moi ben. Que vou dicir? Cantas edicións leva participando coa adega nesta festa? Desde o 2014-15, por aí, desde o 2015. 14-15 levamos aquí vindo. Eu, antes non sei se viría alguén máis, pero eu levo vindo desde o 2014. E como valora a súa participación nesta 43 edición da festa? Moi ben, é sempre positivo, ben, moi ben. Ben, esta é unha boa festa para dar a coñecer os nosos viños e, ben, moi ben. Moi ben. Pois moitísimas grazas e parabéns polo premio. Moitas gracias, moitas gracias.